Todos os partidos da Corporación Municipal do Carballiño reuníronse esta mañá para consensuar as bases coas que se distribuirán as axudas para paliar a crise do coronavirus. Dos case 2 millóns de euros de axudas fronte á crise que se aprobaron no pasado pleno, hai unha partida de 360.000 euros que irá destinada a axudas a pemes e autónomos. Para distribuir esas axudas é necesario redactar unhas bases cos criterios que deben cumplir os solicitantes para acceder a elas. Precisamente da urxencia de ter esas bases publicadas falouse e criticouse no último pleno. Podemos do Carballiño presentou unha proposta das bases xa antes do pleno e o Partido Popular fixo propio esta mesma fin de semana. Para debater e consensuar esas bases, o alcalde Francisco Fumega convocou os voceiros da oposición para unha reunión esta mañá. Definiuse que haberá 4 liñas de actuación para axudar o tecido económico da vila, para alugueiros, para gastos de actualización sanitaria dos locais, para modernización dos establecementos e para gastos administrativos e de funcionamento. Ademais, haberá un bono de compra para fomentar que se merque no Carballiño e un bono social para familias necesitadas. Básicamente, nós tiñamos 4 propostas feitas e entre todos consensuámoslas o que son as bases desas axudas. As 4 líneas fundamentais, pois vai haber unha línea de axuda a alugueres, outra liña de axuda a gastos sanitarios e gastos de reforma dos propios locais que en moitos casos son necesarios, outra liña de axudas para a modernización dos establecementos, sobre todo o que son líneas, e tamén estamos mirando unha liña de axuda a gastos administrativos e de funcionamento que tiveron os negocios como consecuencia da propia crise e un bono de apoio e fidelidade co comercio local. E tamén unha liña de bono, un bono que pode ser unha tarxeta monedeiro, fundamentalmente unha ferramenta para a fidelización do que é o comercio, un bono de compra que, co apoio do Concello, potencie basicamente o fundamental no sector que é que se activen as ventas e que se mova a economía e a actividade. Xunto a isto tamén hai outro bono, pero xa con outras características que son de axuda ás familias, é un bono máis social para facer fronte a unha serie de gastos que derivan da propia crise. Xunto a isto, tamén acordamos por unhas bases que permitan combinar ou facer que non sexan compatibles as liñas de axudas con outro tipo de axudas. En función, vanse ter criterios sociais en conta, como pode ser a renda e tamén o que é o propio marxen de perda dos negocios. E vamos a ver, todos apostamos por esa, cada un que as súas propostas. Ora o que acordamos é que o revisen os servicios técnicos do Concello, que é o fundamental, intervención e secretaría, e unha vez co visto bo dos servicios técnicos do Concello, xa publicalas e poder empezar a executalas canto antes.